Bueno, boas tardes, benvidos a este primeiro podcast de Río Lagares, punto de encontro, onde hoxe imos ter unha presentación do libro novo dun autor xoven e case descoñecido que se chama Edgar Allan Poe, que non pudo asistir porque creo que ten problemas con sustancias e morreu incluso, ¿no? Algo fixo, algo anda por aí. Pero sí que temos o seu traductor galego que vai vir a presentar a novela ilustrada. E temos tamén a Xavier Queipo, que é o responsable do texto da contracapa e tamén é un recoñecido doble de imaxen de Edgar Allan Poe. Parece ser que en algúns sitios xa saiu hai anos como digamos que o look-alike de Edgar Allan Poe. Pois Samuel ven a presentar este libro que se chama O relato de Arthur Gordon Pym, que, se non me equivoco, é a única novela como tal que existe de Poe, non? Pois, sí, teño entendido que sí. Si todo demais son poemas e contos breves contos, e tal. Sí. De feito, ele é máis coñecido polos contos, en realidade. Sí, eu de feito era o único que coñecía cando me propuxo. Sabía da existencia dela, pero nin sequera a lera. É dicir, eu familiarizárame primeiro pues, cos contos cando era pequeno, non sei. Había un volume destes que había en castelán de Alianza ou algo así, non? Que eran como todos os contos reunidos en 2 volumes. E acórdome que estaba o segundo volume pola casa da miña avó e tal, e acórdome de ler así. Sí, eran 2 volumes e estaban traducidos do inglés por Julio Cortázar, sí, na edición de Alianza, sí, si non recordo mal. Bueno, si coñecía a novela de Arthur Gordon Pym porque é un... Porque como te decían sempre que te parecías moito a él. Non, porque cando estábamos en COU tiñamos un club de lectura entre uns amigos. COU, isto significa 1974. Entón aí, pois un amigo... O sea, que eres coetáneo de Poe. Mais ou menos. Un amigo dixo que si podíamos ler este libro e, bueno, pois a por él. E me gustoume naquele momento porque era un libro de iniciación e pois aí non leí un par de veces. Xa leras previamente os contos ou non? Non, os contos estamos falando do 74, pois cando estaba na universidade por outras amizades, pois bueno, pasámonos os contos que fixen a tontería de deixar os tomos e non os recuperei nunca. Xa sabe o que decía quen era a cubana Zoe Valdés. Zoe Valdés decía que hai 2 clases de come mierda, el que deja libros e el que non lo devuelve, que tamén valería pues, para os discos. Que tal foi o de traducir a Poe? Complicado, simple? Foi complicado, sí. Sempre, non sei, traducir libros sempre, polo menos os libros que traducín eu, que tampouco foron, non sei, serían, non sei, 8, 10, non sei. Casi todos tiveron así as súas complicacións. Este libro tal vez foi o máis complicado que traducín, por motivos o mellor máis de tipo temático que de tipo estilístico, pero sí. Por exemplo, todo o tema náutico é moi, para min era moi novo. É unha terminoloxía que non tiñas controlada. É unha terminoloxía que eu non controlaba. Entón, é certo que hai moitos recursos, puide manexar moitos recursos e tal, pero a consultar tamén outras traduccións que hai onde con maior ou menos fortuna pois xa solucionaron algúns destes problemas que te atopabas. Non todos igual de ben, pero bueno. Para ir a traducir as Frankenstein, ¿no? Traducir a Frankenstein e antes traducir a Vidas Imaginarias de Marcel Suov. Este sería o terceiro, así que... O sea que deben de estar contentos porque ademais, se non me trabuco, ti traballas para arte, pode ser? Porque eu vin algúns documentais de arte nos que a traducción era túa. Teño, sí, entre outra xente traballo para un laboratorio francés que ten pues bueno, que no seu día gañou a licitación pues, para traducir para arte cando son para a plataforma que teñen arte.tv. É gustoso, polo menos o que tens que traducir te resulta de un certo interese. Case sempre, sí, case sempre. É moito máis dinámico e máis entretenido que ter que traducir a mellor outro tipo de emisións televisivas, entre comillas. Sí, case sempre son bastante interesantes. Ás veces vexo xente que traduce realities e cosas así, entón eu alegrome tamén porque falan menos nos documentais. Arte, que eras que non ten un criterio que ainda que non sempre acerten porque ninguén acerta sempre, pero a min a programación de arte me parece, vamos, envesable. Sí, moi, sí. Entonces traballar aí, digamos que aínda que só teñas solo
8 novelas traducidas, sí que traballas como traductor habitualmente. Sí, claro, sí. Está rodadito. sí, desde hai como, pues non sei cantos anos fai agora, 9 ou así, ou 8. Sí que traballo a tempo completo, digamos, como traductor. Cando empecé, bueno, estaba máis así traducción un pouco xeral. Non alternaba, pero facía traducción máis de todo tipo. E agora traballo só en traducción audiovisual e literaria. E aínda así nunha porcentaxe moito maior audiovisual. Sí, pero bueno, por lo menos atopaches un nicho onde te sientes cómodo, onde podes exercer do teu. Sí, a verdade é que sí. Bueno, Xavier tamén traduciu algunha cousa. Traduciches a viaxe de Baldassar de David Maluf, sí. Alicia, ¿no? Alicia, Conrad e máis Paul Auster o cómic sobre a cidade de cristal. E despois traducín a Hervé Guibert, que era un amigo que non me salvou a vida, non, o que traducín foron dous novelas curtas, que era Mon Valet et moi, o sea, o meu criado, criado barramante, aí non estaba nada claro. Dominador, tal, sí, e despois había outra que se chamaba citomegalovirus, que é un tipo de infección asociada a SIDA, que tiña el, que o deixou, te pode deixar cego. Despois eso entre comillas en solitario, ainda que o viaxe de Baltasar, creo que a parte máis importante a levou María Torres París, e despois cambiaste de María para outra. Sí, cambiei para outra María, para traducir do inglés o Ulises de Joyce, un grupiño que éramos 4, e que, bueno, pues digamos que é un traballo corporativo, non? E falando facendo un inciso sobre o asunto da terminoloxía marítima, é ben certo que hai un déficit, digamos, de non sei se te atoparías moitos recursos, pero hai un déficit de ter un vocabulario marítimo en galego. Non hai un dicionario marítimo ben estruturado, porque hai temas que por razóns diversas copian directamente o que a terminoloxía española. Te vou poñer un exemplo e pois me dirás ti a mellor que sí ou que non, pero non creo que toldilla se poda traducir por toldilla. Non sei como se pode traducir, pero a terminación illa non é así moi toldiña. Non, é dicir, non sei, outras que si teño escoitado eu, por exemplo, que teño escoitado no mar e tal, casamata sí que se usa regularmente, ou aínda que se usa tambuche, por exemplo, tamén en algúns casos, parece argentino, ou tambucho, pero bueno, sí, pero digamos que é un déficit, digamos que alguén debería de traballar na Real Academia para facer un bo dicionario marítimo. Todas as linguas, digamos, de referencia, o inglés, o francés, o castelán, ti atopas dicionarios marítimos, porque é un mundo totalmente aparte. Cada cousa ten un nome, e a maioría de nós estamos en terra e non sabemos os nomes daquelas cousas, nin de cada unha das velas, moito menos, non? Sí, eu o que máis, supoño que máis parecido a iso que dis que existe agora mesmo un dicionario que hai da Escola de Enxeñeiros Navais, creo, do Colexio Oficial de Enxeñeiros Navais. Coñezo. Ten ese dicionario, non sei o fiable que é, utilicei-no bastante como referencia, pero tamén é certo que é un dicionario pensado para termos marítimos contemporáneos. Entón, claro, aquí sí que houve moito traballo profesional principalmente. Sí, pero sí que bastantes cousas veñen. O que pasa que a hora de extrapolalo pues, ao que significaba pues, noutro momento, ou noutro tipo de barcos, un tipos de barcos que agora xa non hai, non era tan útil. Entón aí sí que había que ir a outras fontes, ás veces a fontes portuguesas ou a fontes ou outras fontes literarias. Que aquí somos un trío raro porque estades dous traductores e eu no medio que evito as traduccións. Teño a manía de intentar, cando podo, ler sempre en lingua original. Non me gusta moito incluso as propias autotraduccións de algúns autores. Prefiro sempre, se podo, ainda que no caso do ruso, do chinés ou do japonés, pois sí que teño que fiarme dos traductores. Non teño nada en contra das traduccións, é simplemente unha tema miña que é un xeito de forzarme a
tratar con linguas que a mellor non son as que trato comúnmente. Claro, está ben esa práctica. O que pasa que precisamente cando traballas como traductor non a podes levar moito ao extremo, porque chega un punto que hai traductores que non len nunca traducións, e creo que eso tamén é un pouco problemático. No, obviamente, é como cineasta que non ves a cine, ou músico que di que non ves coita música. Sí. Eu en algunhas traduccións, cando traducía do inglés ao galego, tamén leí a outras traduccións, é dicir, a traducción ao francés, a traducción ao castelán, ao portugués. A ver como solucionan eles as mesmas situacións. Porque a veces te dá algunha pista, non? É dicir, eu me acordo que eu lera a traducción, me parece que foi André Gide, pero non estou seguro, que traduciu Tifón a francés, pero claro, aquilo era unha alucinación, o sea, el collou unha páxina, a interpretaba e a traducía ao seu albedrío, digamos así, ¿eh? Reinterpretaba máis que traducir. Sí, entón, ti crees que ten algún sentido procurar a parte do vaso comunicante entre, por exemplo, neste caso, entre o inglés e o galego, consultar outras traduccións ou non o faz regularmente? Sí que o fago con este tipo de libros, ademais que son, digamos, clásicos, o mellor neste non é unha obra mellor canónica, pero sí un clásico, e si hai moitas traducións, e creo que de alguma maneira é un pouco obrigatorio, é dicir, dialogar con esas outras traducións é necesario, penso, sí. No caso de Frankenstein, por exemplo, fíxeno tamén, hai moitísimas máis, é dicir, ademais, o ver erros, pois podes evitar ti, claramente. Tamén, claro, ou ver... Ainda que non sexa solo por guiarte, senón máis ben por non meter a gamba onde xa mete o outro. Claro, sí. E ademais aquí, bueno, pues tamén dialogas ao final con traducións de distintas épocas tamén, porque consultei, por exemplo, a de Baudelaire, que será, non sei, será 20 anos posterior á publicación do libro, ou 25. Despois, a de Cortázar, por exemplo, que ten mala fama, pero creo que non está mal. En este caso, ademais, hai unha traducción galega, quero dicir, este libro é a segunda vez que se traduce ao galego, cousa que tamén é unha situación un pouco anómala, aínda que xa me pasou algunha outra vez. Pero bueno, anómala, supoño, pero xeral. Eu non a vira, pensei que era a primeira vez que se traducía. Pois é a segunda, hai unha traducción de Alberto Avendaño que está na colección Xabarín de Xerais. Era de literatura infantil e juvenil. De literatura infantil e juvenil, que, bueno, tiñan un pouco esta política de coller obras, non necesariamente porque estaba Italo Calvino e tal. Sí, pero tamén está aí o Tesouro. De todos os xeitos, cando o obxectivo é ese público, o mellor a traducción xa está un pouco orientada ao mellor a hora de dulcificar a linguaxe ou... É o que é dicir, non dulcificar, eu creo que unha boa traducción, de feito, que a mesa é un pouco desafío, porque outras veces que me encontrei con esa situación non me convence a traducción que hai, entón digo, vale, pues isto se pode mellorar facilmente, pero neste caso é unha boa traducción, unha traducción que colles o libro, non? E o ves e dixes, hostia, pues soa ben e tal. Entón iso tamén se obriga a posicionarte, creo, un pouco, dicir, vale, pues este autor o que fixo foi, dicir, dentro deste eixo, ¿no?, que hai na traducción entre calcar a estrutura ou reinterpretar ou contarche o mesmo con outras palabras, ese punto medio que hai que atopar, pues non sempre é o mesmo, non é o mesmo para todos os traductores ou non é o mesmo para todos os tipos de público, non? Entón, eu aí o que fixen foi dicir, vale, pues este traductor posicionouse aquí, que pro meu gusto era un pouquiño máis do lado da creación, da reinterpretación, vaya, en canto a que resumía bastante un pouco, pero tamén quizás por estar dirixido a público juvenil. E entón, pues eu optei por ser un pouco máis, buscar un pouco máis unha linguaxe máis decimonónica, ou mellor, máis da época. Pero é unha boa traducción así e todo, ¿vale? Agora temos a sorte de que se achega a nos o editor que nos vai contar molladiño, supoño, ¿no? Porque está un día... Mira, sabedes que vou vos deixar, porque así preparo un par de cousas para a presentación. Non teño nada contra ti, máis que nada por cederte o meu micrófono. Seguide coa charla un ratito, porque seguro que vos defendedes moi ben. Tes aquí a Gustavo. Veña, hasta agora. Bueno, a cuestión era, eu acabo de enterar, porque, bueno, polo tamaño da miña ignorancia, que non é a primeira traducción de Gordon Pym ao galego, como eu tiña escrito para o meu próximo entrega en Luces. Entón aproveito por que decidichedes apostar por isto?
por facer un ayornamento, digamos, con outra visión da propia novela, ou porque ademais queríades presentar, pois non sei, un libro singular, distinto do que xa existía anteriormente, que me parece que non sei se estaría debuxos máis canónicos, digámoslo así. Eu penso que non tiña debuxos, penso que saíra na colección Xabaril, non? Tiña un debuxo na capa, efectivamente. Sí. Como ben dice, a traducción de Alberto Avendaño xa era bastante antiga, pero nós non, é dicir, nós normalmente cando publicamos non temos ningún interese en ir corrixindo ou ayornando nada, non? O que sí que ocorre que para nós este libro de Poe era fundamental na colección de clásicos ilustrados. Sí. Nós temos como uma especie de lista ideal de libros que nos gustaría ver nesta colección, ver nesta edición pois tan especial, e este estaba aí. Era esa circunstancia que efectivamente a traducción xa tiña o tempo suficiente como para que compensase facer unha traducción, non? Maite Jiménez, que foi a nosa traductora do Nome da Rosa, di que así como que os clásicos non caducan, as traducións dos clásicos sí que caducan, porque a pesar de que pensemos que o pasado queda aí sempre imperturbable, sí que é certo que conforme vamos avanzando imos revisando. Seguramente Samuel terá moito máis que decir a este nivel, non? Pero eu creo que estou de acordo que seguramente o galego que utilizou Alberto non é un galego, bueno, pues que conecte coa xente de hoxe como esta. Sí, porque eso debe ser dos anos 80, finales. Sí, seguramente, 80. Sí. Entonces, eu diría que un pouco posterior, eu diría que este é dos 90. Bueno, pues 30 anos. Sí, sí, é posible, sí, creo que ten razón. De feito, ainda topei o libro novo na librería Pedreira de Santiago, que lle quedaban 2 exemplares. Sí, e outro, o derradeiro, nesa librería, comprouno na presentación dun libro de Xavier, Agustín Agra. Non sei se te acordas que fomos presentar ali para o Noroeste. Eu xa adiantei que íbamos publicar este, pero el entrou a curiosidade, porque ti falaras moi ben do Gordon Pym, e tiña ali o derradeiro Pedreira. Pois aí debemos acabar xa. Debe ser o momento en que se esgota unha edición dun libro. Gordon Pym, entón, máis ou menos contei antes que xa o lera varias veces de unha maneira herética, porque nunca o leí en inglés, é dicir, primeiro o leí en castelán cando tiña eso de 16, 17 anos. Despois, cando cheguei a Bélxica, o leí en francés, que teño arriba varias edicións en francés, e agora o leo en galego, xa o leí 2 veces antes digamos, de pensar nesta publicación, porque eu estaba pendente de que saíra porque quería poñelo na miña lista de libros para transmitirlle ao meu neto no futuro, non? Así que teño unha lista de 100, xa empezou con Moby Dick, que por certo sí que non, esa sí que non está traducido a galego. Non, que os saiba non. Non, penso que ten fama de ser como o Moby Dick, precisamente. Sí, bueno, ten fama porque esa sí que ten un vocabulario marítimo absolutamente inabarcável, digámoslo así. Porque ademais de ter o asunto das velas e da navegación, ten todo o asunto pois dos tarecos que se utilizaban para almacenar óleo, para abrir, para os distintos tipos de como se chama, de serras, coitelas, etcétera, os diferentes tipos de envases que se utilizaban, es decir, toda a historia da cetoloxía, ademais, que ten moita gracia porque creo que non hai ninguna balea que este ben clasificada en Moby Dick. O sea, que se corresponda coas clasificacións de hoxe, que é unha cousa que é na parte científica pois está obsoleta, é dicir, e unha preguntiña, falando de, decir, supoño que Poe escribiría coa prosa decimonónica, é dicir, pero a traducción non parece decimonónica, senón adaptada á lingua de hoxe, non? Tamén é que o galego quer decir, eso tamén é unha circunstancia que se dá en galego máis tal vez que en outras linguas, é que nunca hai un galego nunca hai unha lingua cun galego decimonónico, senón supoño que cunha recreación do que imaginamos que podería ser o galego decimonónico se o galego fose unha lingua de cultura, digamos, unha lingua con gran tradición escrita no século XIX, quer decir, non vas a escribir como non sei como escribía no Rexurdimento, non? Quer decir, sí. Entón, eu cando digo decimonónica refírome a que, por exemplo, Poe utiliza un tipo de xiros e un tipo de frases longas para explicar, ás veces estás lendo e dices, joder, pero por que di isto así? Si total, isto se entendería perfectamente en 5 palabras, aquí por que usa 50 e tal.
que esta foi, por exemplo, unha das diferenzas, creo, entre a miña traducción e a de Avendaño, non? Que aí, pues, el, si o pode resumir en 5, o resume en 5, para que se entenda ben. E eu digo, non, que sei, si o home escribiu... De feito, teño un exemplo, non o teño aquí, non o notei, pero sí que hai como un exemplo que é unha frase que é casi un parágrafo inteiro que ves que está escribindo, pero non está dicindo nada, pero bueno, el pon así moitas palabras e tal, entón tentei máis ou menos, bueno, pues darlle un xeito, pero ser igual de... Sí, sen tanta prosopopeya, digamos, claro, así, ¿no? Tanta volta ou tanta historia. Pero bueno, eu como estou acostumbrado a escribir frases longas, pois a min eu agradezo que se garden as frases longas, non? E que non se recurra ao que está acontecendo hoxe con certa regularidade, digamos que unha prosa, non diría eu minimalista, pero sí é bastante minimalista, tanto na subordinación fácil como no vocabulario, non? E aquí pois hai subordinación non sempre fácil, complicada ás veces, tampouco hasta límites increíbles, pero bueno, a veces que requiere un pouco de participación do lector tamén, non? Para seguir o fío de algunhas frases, e despois, bueno, a riqueza que se léxica tamén é moi importante. Claro, aquí, por exemplo, teño un pouco unha regra ao traducir este tipo de libros de nunca alterar a puntuación. Si alterar a puntuación, canto que hai cuestións de puntuación que son de época, mellor, ou que son, pues, do inglés dese momento, por exemplo, utilizar os puntos e coma, como fan, por exemplo, sí, bueno, non sei, un uso excesivo dos puntos e coma ás veces, unha serie de cuestións así que non importa cambiarlos por unha coma ou así. Pero, por exemplo, hai xente que sí que fai, por exemplo, frases máis curtas, non? Cambiar comas por puntos, algo así. Eu sempre evito ese tipo de exercicios porque aí creo que sí que estás quitando, ainda que sexa confuso, ainda que poida ser confuso, creo que sí que estás quitando, pues, ao lector algo que está aí, que de alguma maneira é importante. Bueno, e un pouco para... xa levamos un ratiño falando para rematar, dúas preguntas, unha a cada un de vos, é dicir, para Samuel, si cal é a próxima traducción que ten en mente, si se pode contar, si non se pode, si xa está de camiño, se pode contar. Está contratada. Se aínda non comezaches, pois é un pouco cedo, non, para falar delo. Pero vos podes adiantar un pouco. Sí, eu podo falar da próxima traducción miña que vai sair, que xa é unha traducción que xa rematei, que é o libro Averno de Luis Gluck, en que vai sair en Chanda Pólvora. Xa traducín un par de libros, que foron os dous últimos. E este é un libro un pouco anterior, pero bueno, era un dos tres que tiñan contratados. Penso que eles xa anunciaron hai tempo, ou seja que non hai problema en dicilo. Despois deste libro, precisamente, César sabe, sí que tomeime unhas pequenas vacacións de traducción de libros, que tampouco teñen por que durar moito máis, pero quero dicir, sí que necesitaba durante un tempo dedicarme máis, porque ao final o ter dous tipos de traducción, a audiovisual e a literaria, teño tamén dous ritmos, e un que funciona como no ritmo rápido de semana a semana, e outro que funciona nun ritmo máis lento, e entón ao final sí que me costou un pouco combinar eses dous ritmos. E ao final quedate algo de tempo para a túa actividade creativa non. propia? Non, a verdade é que tanto non. Porque, bueno, aparte de supoño que seguiredes actuando de vez en cando ata que escampe. Sí, esa sí, pero esa o implicar outras persoas e outras tamén son outros ritmos. Sí, esa máis ou menos estamos agora. Porque o último libro que eu lembro, non me acordo do título, pero sei que saía en Chanda Pólvora, non? Un libro con a capa vermella que eu leí de principio a fin, teño anotado, pero non me lembro do título. Como se chama? Chamase O Mundo dos Vivos, que do ano saiu en 2019. Sí. É o último que publiquei, pero tamén é o último que escribín, que non escribín nada máis. Para o editor, que nos deparará o próximo título desa colección que estades argallando, pois, de clásicos, digamos así, de clásicos de calidad? Americano será un inglés, será Wilkie Collins, e será A Muller de Branco, que vai ser de todos os que publicamos o máis extenso con diferenza. Sí. E a traducción está aí enfrascado, e supoño que moi agobiado, Isaac Chubin, que xa traduciu para nós do catalán. E as ilustracións serán a primeira vez que non imos utilizar un ilustrador galego, senón que serán de Juan Berrio, que é un ilustrador, bueno, el creo que de Segovia, pero bueno, está afincado en Madrid desde moi novo.
e a verdade é que é un ilustrador moi bo e penso que vai darlle un toque moi diferente. O que estamos agora buscando que de cada ano cambie completamente o estilo para que a xente, bueno, pues redescubra o clásico e redescubra tamén pois o traballo de ilustrador. Bueno, pois se tes alguna pregunta, C? No, porque temos que dixer algo tamén para a presentación e para que o público disfrute de algo que a xente do podcast non se pueda enterar. Nada, damos por rematado, se vos parece ben, este primeiro podcast de Río Lagares Punto de Encontro, e lembrarvos que os eventos presenciais son presenciais, entón que se podáis disfrutar dos podcasts tamén, pero non olvidedes que, bueno, que aquí sempre temos un espacio donde acoller propostas. Todos os xoves ás 8 da tarde hai algo, non sempre se sabe o que, pero se nos seguides en redes, tanto en Instagram como en Cara Libro, se poñedes Río Lagares todo seguido, podes ver a programación, e se non vides por la rúa Falperra en Vigo, que temos un espacio arriba cheo de libros e de discos onde podes disfrutar e descubrir pezas como esta traducción de Poe editada por Aire Editorial. Moitas grazas aos tres e vémonos a vos. Hasta logo. Moitas grazas a vos.